Ben, dice señora consellera, falar por falar. Bueno, de verdad é curioso que vostede faga mención a isto, non? Non temos nada contra a Cáritas, evidente. Non podemos terlo, está a facer un traballo moi importante para lutar contra a pobreza, un traballo que vostede non fai. E ademais está a realizar informes que deixan moi en evidencia cal é a situación. Todos os datos que eu mencionei neste atril fan referencia precisamente ao traballo das ONGs e tamén de institutos oficiais de estadística, o Instituto Galego e o Instituto Nacional de Estadística. Nos non despreciamos o traballo de ninguén, cosa que vostede si fai. E non dixen tampouco que a Mancertera sosteña a Consellería de Benestar ni tampouco que sosteña a Rede de Escolas Infantis. O que se dixen que vostede delega na Fundación Amancio Ortega a apertura de escolas oficiais que son necesarias para o país. E é a Fundación que las financia, evidentemente, como vostede moi ben dixo. Vostede chamale Escola Infantil Pública a unha escola que paga unha fundación. Nos, dende logo, non. Non te chamamos así. Vostede non realizou o traballo que nos lle pedimos, non só naquela proposición non de lei que vostedes incumpliron, porque hai que recordar que vostedes apoiaron aquela proposición non de lei que contemplaba a apertura dos comedores escolares. E vostedes emendaron a sí mesmos, dicindo que non o ian a facer. Pero non só eso, nos lle propusemos ao principio do curso pasado o establecemento dun plan para a detección de carencias nutricionais. Era moi simple, moi básico. Bastaba con contar coa colaboración dos departamentos de orientación e dos centros educativos, que son os que están en primeira línea cos nenos. E decidiron non facelo. Tiveron medios para ter os seus propios datos. Falar por falar, dice vostede, di que fixeron un informe. Señora conselleira, mentir é pecado. O informe confuxo a Fundación de Niños por encargo seu, sí, pero non o fixeron vostedes. Porque vostedes se negaron a facer o seu propio informe. O podían facer. Presume vostede de ser a quinta no ranking da pobreza. Moi ben, concedo. Vale, estupendo, medalla de ouro. De bronce, bueno, ni que siquero, quinto diploma. Vale, pero temos un problema moi importante. 80.000 nenos e nenas galegas que están en exclusión social. Que vai a facer? Parabéns, a quinta. Vale, pero que vai a facer con eles para resolverlo? A esas familias non se consola que Galicia sea o quinto no ranking da pobreza do país. Do país que é líder, xunto con Rumanía, en toda Europa, en pobreza infantil. Se os quintos non se sirve de nada. Non se pode dar de comer o seu diploma. Non se vai a resolver nada. Sabemos que para resolver o problema da pobreza hai que mudar o modelo de goberno deste país, hai que cambiar as políticas fiscais, hai que cambiar os servicios públicos, hai que cambiar absolutamente todas as nosas actuacións. Pero mentras iso non sucede, e me temo que lles quedan casi 2 anos, pois hai que facer algo, algo urxente. E iso é o que lle pedí aquí hoxe. Lle preguntei, parecen insuficientes as súas actuacións? Non contestou. Que fixo durante o verano? Que é o que fixo vostede durante o verano? Acordou así al protocolo, coa FEGAM, coa Banco de Alimentos, pero que se traduciu? En axudar a 163 familias, dice vostede. Axudamos a que nos solicitou. Claro, esa é a prova evidente do fracaso dese protocolo. Se hai 80.000 nenos que están en risco de exclusión social, que viven na pobreza, e só 163 os solicitan os concellos, e que fallou estrepitosamente o seu protocolo, porque non chegou a ninguén do que necesitaba, prácticamente a ninguén. Mire vostede, dice vostede que entregaron os 723.000 euros do Ministerio, é dicir, encima vostedes non entregaron os fondos do Goberno, sino que foi un programa do Ministerio en axudar a 163 familias. Carai, que lles deu 14.000 euros a cada un. Bueno, estaría ben, me gustaría poder entrevistar alguna desas familias, porque se investiron todo ese montante en axudar a 163 familias, ten tema. Dice vostede que ten aumentado as súas políticas para a súa emergencia social. Nestes orzamentos, 4,5 millóns, exactamente, están concentrados da súa emergencia social. Pero é que vostede desan do executivo do 50% da partida do ano pasado. Me pregunto eu que, claro, dibuixar, pintar un orzamento é fácil, o difícil é executado e levar a cabo políticas reais. Que é o que vostede ten que facer? E é polo que eu lle preguntei aquí. Non por retórica, valeira. E hai unha outra cuestión. Eu lle digo que vostede é a dama da caridade porque delega na beneficencia as súas obrigas como goberno. E vostede, na súa defensa, me dice que asinou un convenio con la Caixa
tarjetas familia, es una tarjeta de consumo, y que esa tarjeta puede acceder cualquier familia que no tenga ninguna otra ayuda. Es decir, todas aquellas que no acceden a ningún tipo de ayuda, ni Morrisca, ni ayuda de emergencia familiar, pueden acceder a esa tarjeta. ¿Quiénes son? Las que no lo necesitan pueden acceder a esa tarjeta. Ustedes, para ustedes, esas tarjetas, para